Cando comezaban a ver a luz ao final do túnel, o macrogromo de Mallorca rematou de golpe coas súas esperanzas. Pois a verdad, con moita indignación, con moita rabia, con moita tristeza, porque volven a penarnos a nós cando realmente non temos culpa. Estamos pagando continuamente os pratos rotos, basta xa son máis de 15 meses que non temos culpa de nada, que o único que queremos é ser unha parte da solución, non queremos ser un problema. O incremento dos casos de COVID-19 polos contaxios na illa leva a cidade de Pontevedra ao nivel medio de restricións este sábado. Non haberá límites na mobilidade nin nas reunións, pero sí se botan por terra os plans de reapertura dos locais de ocio nocturno. Tiñamos todo listo, mercancía xa estaba toda comprada, neveiras xa estaban funcionando, tiñamos todo. Solo nos faltaba que os traballadores que iba a ser hoxe se lle dera de alta no ERTE, os novos contratados se lle dera de alta hoxe. O traballo feito, toda a ilusión posta, volvennos a chafar psicolóxicamente, realmente isto está nos hundindo. Onte o alcalde de Pontevedra aseguraba que o incremento das restricións por este gromo fai que paguen xustos por pecadores. Tampouco os hostaleiros pontevedreses entenden por que teñen que sufrir os seus negocios as consecuencias dos desmans noutras autonomías. Ao final, o esforzo que levamos feito durante máis de 15 meses, algo que sucede a máis de 1000 kilómetros de distancia, fainos que nós non podamos traballar. O sea, eu ainda non o creo, non o entendo. Necesito que alguén me explique ben porque non o entendo. Un novo varapau que volve deixar o ocio nocturno ao borde do precipicio. A pouca luz que estábamos mirando desde fai un mes, de repente apagaronla. Isto está nos afectando económicamente, que xa estamos arruinados, e psicolóxicamente, que para min é o máis grave. As restricións supoñen tamén novas limitacións para bares e restaurantes. As súas capacidades reduciránse ata un 30% en interior e un 50% en terraza. Unhas medidas que como mínimo estarán vixentes unha semana.